imos rematar o curso cantando e bailando. Esta festa que imos montar está relacionada co proxecto do centro traballado este curso e que tratou sobre o patrimonio etnográfico e cultural galego. Nada máis típico de Galicia que unha... Iso é o que queremos representar nesta ocasión, que ben podería ser calquera romaría que celebramos polos verás, en calquera aldea ou parroquia dos nosos concellos. Daremos de forma con poemas e cancións da nosa grande poetisa Rosalía Castro. Déxame xa a Leia e comezamos a pandeirada e o baile xa. Non abre grande salir. Noites claras de luar, campanillas, trimbadores, reivindicinhas no lugar. Meus queridos picoteiros, que nomás chegades sem precisión, procurade marchar inteiros e sede benvidos de todo o corazón. Minhas señoras e meus señores, ladies and gentlemen, aquí estamos un ano máis, ainda que houve quem non chegou, para celebrar a nosa romaxe da Virxe do Monte. E que mellor comezo que lembrar algúns dos versos da nosa poetisa máis famosa, Rosalía de Castro. Bueno, algún fixemos unha paña, pero sen mala intención. Porque sabíades que este ano está dedicado ao recordo da súa persoa? Pois xusto hoxe, no Cole da Picota, inaugurouse unha aula na súa honra. E con toda esta emoción, damos comezo á función. Welcome. Welcome back, my dear friends. We are happy to see you again. Que tal estades, meus festeiros? Non vi a tantos parroquianos desde o exército dos panos. Lembrádesvos, vimos vos de coser, pero menuda foliada tiñamos argallada, non si? Pois desta vez, non ha de ser menos, e os protagonistas volvense los nenos. Que alegría ver que nesta festividade participa toda a comunidade. E agora, meus romeiros, damos pasos gaiteiros. O son da pandeira, gaitiña e tambor, tocade a muiñeira con todo o amor. Let's go! Alumnos de ESO Primaria forman este fabuloso gaiteiro, que vai interpretar a muiñeira de Rubios e a Xota Ricardo.